Na outro lado do sofá. Hola, home. Hola. Que tal, boa noite. Lucía. Hoxe que estamos falando de chaquetas. Estamos falando de chaquetas. Todos os cantantes da historia sempre levaron unha chaqueta no ombro e quero demostrar a ver se os extraordinarios son capaces de facelo. Así que quero convidar os guapos deste sofá. A Laura Tiers, a máis guapa deste sofá. Diego Moreira, vente pa aquí. Ángel Sevilla, vente pa aquí. Vamos convidar con dúas chaquetas dun grande da verbena, que lito de panorama. Aí, tendes, mira. Vamos a facer un desfile. Primeiro vas ti, Diego, vale? Vamos facer un desfile, vamos te poner unha música e ti desfila. Fai o que queiras. Vamos ali, que sone. Ole! Mira que xeito, Como se nota que é da artista. Mira, mira. Ole, ole. Forte aplauso, Diego Moreira. Moi ben, moi ben, moi ben. Espectacular, espectacular, espectacular. Forte aplauso, moi ben. Ángel, chega o teu momento. Creo que vai ser un escándalo, así que veña, dalle. Escándalo. Escándalo. Ole. Escándalo. Mira, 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 mira. Ole. Ole, moi ben, moi ben, moi ben. Está moi ben, lito para ser as túas chaquetas, non está mal. Sí, bueno, a Blanca cando fun a Mili, que fixe, non sei nadar, pero fixena por... A ver, rapaz, fixechelo... Por mar, por internet, por internet. Hai que traer un experto de chaquetas. Vou chamar un colega que está aí atrás con unha chaqueta moi especial. Forte aplauso para Peque, por favor. Aí desto no clavo. A él. Bueno. Pero a ver, a ver, espera, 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 espera. Espera a música. Espera, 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 antes da música. Antes da música. Peque, que fixeche ca chaqueta? A ver, conta. A chaqueta máis original dos últimos anos que fixen. Dedicada ao mellor presentador da galega. A min. Casi. Paco Lodeiro. Como botas a pela aí. Si fusionamos a Peque con Paco Lodeiro, que conseguimos... Peque Lodeiro. Peque Lodeiro. Pero Peque. O que tens que facer agora é desfilar e que sone a canción. A ver, a ver. Cuidadí. Mira. Olé, olé, olé. Mamá. Menuda fórmula, menuda fórmula. Forte aplauso para Peque. Home das chaquetas, mano. Oye, Peque, moitas grazas polo tal, pero que ben cadramos os dous. A ver, dá a volta outra vez. Mira, co feos que somos nós individualmente, a mestura que ben nos quedou. Que ben quedou a mestura. Bueno, eu creo... No, pero moi ben. Ahora, isto... Ten razón, César, de que levar a chaqueta ben e levala ben e movela é unha arte. Pero quedas a ti. E tamén tens que demostrar a túa velencia para poder mover a chaqueta como tal. Que che parece aquela de Luis Miguel de... Pero canto, todo cantar. Cantando, claro que sí. Espera, un momentinho, vamos sentar aos outros para que tal. Grazas. Vou me preparar logo. Vai te preparar, exactamente. Moi ben. Hai que levar ben a chaqueta.